Ola, boa tarde, ou bon día, ou boa noite, dependendo do lugar desde onde nos vexades, e dependendo tamén do momento en que nos vexades, non? Porque isto que está sendo feito ao vivo vai ficar grabado. Eu son Xoán Lagares, son profesor da Universidade Federal Fluminense, actual presidente da Asociación Internacional de Estudos Galegos. Esta é unha actividade da nosa asociación, forma parte dunha serie que se chama Encontros da AIEG, que pretende ser un espazo para divulgar o traballo de pesquisa realizado en diversos lugares do mundo por galicianistas, ¿no? de todas partes, un lugar de encontro, en fin, para a divulgación dese coñecimento e para o debate. E hoxe teño o prazer de facer unha breve presentación deste evento que é un lanzamento, presentación do libro organizado por Daniel Amarelo e Laura Lesta García, titulado Beyond Sentidiño, New Diasporic Reflections on Galician Culture. En fin, que é un libro no cal participan autores galegos e non galegos, mas que refleten sobre a cultura galega desde diversos lugares do mundo, né? Por tanto, un libro que nos interesa moito a unha asociación como a nosa, ¿no? Eu vou facer primeiro vou presentar primeiro os organizadores e despois paso a palabra a eles. Como dicemos no Brasil, vou usar dous chapeus, non? O chapeu de mediador, un mediador inmoderado neste caso, porque despois vou falar eu tamén, facendo esta presentación xeral, e despois vou participar brevemente tamén como autor dun dos capítulos do libro. E quero deixar dous avisos antes, agora xa co chapeu de presidente da asociación. Esta, como dicía, é unha actividade organizada pola Asociación Internacional de Estudos Galegos e todos os asociados e as asociadas poden propor actividades deste estilo, persoas ligadas a centros de estudos galegos polo mundo poden incluir unha actividade online, feita online, como esta, dentro das súas actividades, e para iso basta simplemente mandar un email para estudosgalegos.aieg@gmail.com. Este é o email actual da asociación. Nos estamos divulgando as nosas actividades a través del. Se algún asociado non está recibindo as súas, este email, por favor que nos escriba aquí para que podamos incluirlo na lista, non? E ao mesmo tempo, en fin, se alguén non é asociado pero quere receber tamén información, pode escrever aquí e que nos incluiremoslo na lista. E para que non é asociado, pode asociarse directamente na página web, né? Que é esta que está aquí, estudosgalegos.com, e ali hai unha ficha de inscripción. En fin, paso a presentar entón a Daniel e a Laura, que son os organizadores do libro. Daniel é profesor da Escola de Idiomas da Coruña, profesor de lingua portuguesa, está facendo o seu doutoramento, a súa pesquisa de doutoramento na Universitat Oberta de Cataluña, no ámbito da sociolingüística crítica. Laura é doutora pela University of Colorado Boulder, profesora do Middlebury College en Vermont, nos Estados Unidos. E paso a palabra xa directamente para eles. Hola, Daniel, hola, Laura. Hola. Boa tarde ou boa noite ou bon día. Temos xente na California, en Vermont, de diferentes partes dos Estados Unidos, tamén no Brasil, xente da Galiza, supoño, como é o meu caso, entón temos aí uns horarios bastante diversos. Ben, non sei, creo que Laura e eu, como persoas coordenadoras do libro, poderíamos tal vez, se achardes ben, facer unha breve panorámica do que representa este proxecto, como se creou un pouco esta idea e até onde camiñamos, non? Até agora co libro, que é sempre moito máis que un libro, non? Gostamos de dicer tamén, se hai un outro lanzamento, que o texto é un pretexto para abrir conversas, para abrir debates e para entrar en, digamos, en discusións colectivas, non? Sobre o que é ou o que debería ser ou o que non debería ser
a galeguidade, non? Entón, nese sentido, pois, para nós é un placer estar aquí falando do libro simplemente como iso, como un pretexto, non? Para a discusión e para avanzarmos tamén nun momento como este, non? De emerxencia lingüística, de emerxencia cultural, tamén ollarmos un pouco para o fora da nación, non? Que é un pouco a idea do libro. Entón, nada, o libro titúlase Beyond Sentidiño, New Diasporic Reflections on Galician Culture, e a idea xa parte non do propio título bastante clara. Nos queríamos ir beyond Sentidiño, non? Ir alén, non? Ir máis alá desa idea de Sentidiño como unha metáfora, non? Como unha especie de caixón onde podemos encuadrar todo o que sería a galeguidade máis normativa, non? E facendo isto como? Pois basicamente convidando, con base na nosa propia biografía, a un montón de persoas que tiñamos coñecido polo camiño que nunca ou raramente traballaron ou cando traballaron foron expulsas, non? Dentro do que sería a Galiza autonómica. Entón, persoas que traballaban en diferentes universidades, en diferentes áreas de estudo, mas sempre fora do que sería os límites da Galiza autonómica. E como iso podía abrir posibilidades, non? Entón, basicamente, todo ven unha cuestión bastante biográfica, porque eu fun para a Universidade de Colorado Boulder facer unha posgraduación, un mestrado, e ali no Colorado, no medio dos Estados Unidos, tiña estado tamén Laura, no? Un tempo antes facendo a súa tese de doutoramento. Eu máis na área da lingüística, ela máis na área da literatura, mas había aí uns fíos, non? As dúas viñamos da Universidade de Santiago e en diferentes momentos vitais coincidimos, non? De alguna forma nese territorio que foi o Colorado. E entón aí entramos en conversas nas quais Laura axudoume pois, moitísimo na hora de ir para ali, na mudanza, non? En entender como funcionaba todo. E comezou aí pois, unha especie de conversa sostida no tempo e unha amizade tamén que nos levou a tentar montar un pouco esta idea, non? De que pasa con todas esas voces, que pasa con toda esa diáspora, con toda esa migración que é altamente especializada, que ven da área, digamos, máis da pesquisa e da universidade e que moitas veces non é a máis mencionada ou non é tampouco considerada en momentos importantes, non? Na historia no diálogo cultural e na política cultural, de alguma forma. Por exemplo, en momentos como estes, non? De discusión, non? Colectiva polo tema, pois, por exemplo, da sustitución lingüística ou de que modelo queremos, non? De cara ao futuro, etc. Por que as persoas, non? Por que non lemos as persoas que fan pesquisa sobre estudos galegos no estranxeiro nas universidades galegas? Por que non convidamos esas voces para determinados debates? Por que as persoas que, por motivos basicamente de diáspora e de biografía, as que traballamos fora, porque estamos noutra, digamos, parece que noutro universo, que noutro campo, noutra liga, porque non había ese diálogo, non? E entón aí, basicamente, o libro e a introducción, por exemplo, creo que dá bastante boa conta, non? Desta tentativa. A idea era dicer, ok, hai traballo previo, hai unha cousa que dá nome a esta asociación, que son estudos galegos, que poderíamos dicir máis ben Galician Studies, polo peso tamén que ten tido inglés. E isto é un significante que, na verdade, dentro da propia Galiza non ten tanto sentido, non? Dicir Galician Studies ou estudos galegos nunha conferencia nos Estados Unidos ou no Brasil non ten a mesma... É unha cousa moi distinta a falar en estudos galegos dentro da Galiza, que sería un pouco até extraño, non? Entón, esta idea de un campo que se foi xerindo, non? E xestando de alguma forma internacionalmente, non? Entón, aí damos boa conta, non? De todo que eses estudos, eses libros previos que ten habido, non? Eses números monográficos de revistas, eses coloquios, eses simposios, non? Moitos dos cales tamén explican, non? A evolución da propia Asociación Internacional de Estudos Galegos. Toda esa xenealoxía de estudos galegos internacionais, facer un pouco de repaso, non? Xente como Kirsty Hooper, xente como Elena Miguelez Carballeira e moitos máis, José Colmeiro, que tamén está no libro, non? Moitas persoas que foran publicando libros que foran referentes, non? Para internacionalizar os estudos galegos, por un lado, dando conta tamén en territorios, digamos, que non teñen tanto coñecimento sobre o que é a Galiza, a cultura galega, a lingua, etc., como eses estudos estean xa en inglés ou na lingua que estiveren, como axudan a internacionalizar a cuestión da Galiza, as causas galegas, a cultura, etc. E como, por outro lado, poden ofrecer cousas moi positivas dentro do que é a propia delimitación xeográfica da Galiza autonómica, non? Entón, aí
reivindicar ese pasado porque nós non fixemos nada especialmente pioneiro, non? Mas sí que queríamos, non, leválo a unha xa, pois iso, terceira década do século XXI, cunha globalización que está a mostrar as súas fendas, os seus problemas bastante exaxerados, vémolo estes días de forma máis absoluta que nunca, non? Con toda a situación tamén nos Estados Unidos. E entón, basicamente, dicer, ok, que pasa, non? Vamos a dar un pasiño máis e tentar convidar a persoas que estean fora para continuar con estes debates. Entón, tiñamos tres grandes obxectivos, basicamente. O primeiro era a enfrentar, non? Ir alén de determinados consensos que nos estudos da cultura, da lingua, da literatura, do que é a Galiza, están operando sempre dentro do que é a Galiza interior, chamémola así. Entón, crear, non, ou ofrecer ou intentar ensaiar de alguna forma uns vocabularios do disenso, non, que chamamos, seguindo un pouco tamén a Fraser, un conxunto de teorías, un conxunto de perspectivas tamén até metodolóxicas, non, para abrir uns vocabularios do disenso, non, para ir alén deses consensos que aparte esa idea de cultura do consenso sempre foi moi marcante, non, no que é a xestión do que é a galeguidade a partir da transición. Un segundo grande obxectivo que sería incorporar novos conceitos, novas teorías, sobre todo posto século XXI, non? Discutilas con base na realidade empírica, material do que é a sociedade galega de hoxe, non? Pois, por exemplo, esas ideas de que a sociedade galega é unha sociedade de persoas que migran fora, que é relativamente verdade, mas, por exemplo, temos que ter en conta hoxe en día cuestións como as persoas que veñen, non? Que cada vez son máis, ou a internacionalización da cultura a través das plataformas, non? O capitalismo de plataformas con cuestións como Netflix, etc. Entón, tamén falar de descolonialidade, en fin, un montón de cuestións que están agora candentes, digamos, intentar polas en diálogo co que sería a realidade da cultura galega. Unha realidade que tamén hai que recoñecer que é bastante precaria, non? Porque o que empíricamente o que é a realidade galega, o que é a cultura galega, o que é a lingua galega, pois está en proceso tamén de certa fragmentación, en certa desaparición. Entón, entender esa precariedade como algo que alente, non? E que anime o estudo de forma tamén interseccional e de forma transdisciplinar do que é a cultura galega de hoxe con esas novas teorías. E por un terceiro grande obxectivo sería tamén que fose un libro de referencia para a grande cantidade relativamente, non, de persoas que teñen interese en estudar cuestións galegas fora, non? Mais un elemento para as aulas, constanos, por exemplo, e logo Laura poderá tamén falar disto, non? Pero que, por exemplo, na Universidade de California, en Santa Bárbara, están xa a ler capítulos, ou noutros están a citar obras tamén noutros centros de investigación en países estranxeiros. Entón, dar máis elementos, non, para continuarmos nesta liña, e tamén que diferentes áreas e disciplinas, niveis de ensino, poidan, ou espazos sociais, non? Este é un libro que tamén pode ser interesante para centros sociais autoxestionados, para determinados colectivos en defensa de determinadas, da lingua, ou de algúns colectivos tamén, por exemplo, LGBTIQ, hai capítulos que abordan asuntos de transfeminismo e de cinema LGBT, por exemplo, non? Entón, facer un pouco tamén de unión e tamén de unión entre investigadoras internacionais nos Galician Studies, non? Entre aspas, e investigadoras galegas dentro do que na Galiza sería máis, digamos, reservado para o que sería a filoloxía, non? De alguma forma. Entón, con estes grandes obxectivos, avanzar cara a iso a través de, digamos, pôr en contacto e xuntarnos tamén mesmo emocionalmente, anímicamente, non? Con outras persoas que moitas veces se senten soas facendo estudos galegos, facer ese barco colectivo de alguna forma e crear algunhas epistemoloxías diaspóricas, non? Que chamamos, ou unha forma de desde onde se crea o coñecemento e como se crea o coñecemento dunha perspectiva diaspórica deslocada, non? Que cuestiona tamén esa autoridade do que sería a autoridade do coñecemento entre dentro e fora, non? Como o coñecemento sobre o que é a cultura galega e o que se fai dentro da Galiza, ou tamén pode ser cousas que vayan alén de institucións como a Universidade de Santiago ou como outras institucións, non? Por exemplo. Entón, esas autoridades do coñecemento cuestionadas a través dunhas epistemoloxías diaspóricas que, digamos, se repensan de alguna forma. E nada, e basicamente o libro pois, foi estruturado en 4 partes, cunha, digamos, un testiño final, unha especie de afterword, que chamamos. Entón, a primeira parte chamase Beyond Stasis, non? Máis alá da estaticidade, se quixermos, non? A galeguidade on the move, non? Movimento, en dinamismo, que ten a ver pois, con diferentes capítulos que teñen
que teñen relación con aspectos, digamos, por así dicilo, de áreas, non? Que teñan a ver coa migración, por tanto, ese movimento, non? Ese Galicianness on the move, mas que teñan a ver con, non, por exemplo, coa literatura, que sería o máis clásico, senón, pois, por exemplo, coa música, coa danza, ou coa industria cultural e musical, por exemplo, non? Temos aí, pois, a David Miranda Barreiro, a Alicia Pajón, que logo tamén que está aquí con nos na chamada e poderá falar do seu capítulo, e a Kaylee, que tamén está con nos, non? Kaylee Rose Prendergast, que fala na cuestión da danza. Unha segunda parte, chamámola a lenda tradición, non? Sobre novas normatividades e bellas resistencias. Entón, aí, por un lado, a cuestión do cinema queer, non? Con o capítulo de José Colmeiro e como se queeriza a nación, como se crean identidades sexuais alternativas que se mostran nun cinema que, en realidade, pode ofrecer bastante para o debate global, non? Sobre cuestións de cinema, representación, etc. E tamén o texto de Miriam Sánchez Moreiras sobre a relación entre etnografía e poesía a través da obra de Emilio Araújo. Unha terceira parte chamase Beyond the Border, non? Máis alá da fronteira, sobre pontes, contactos e cross-fertilizations, non? Como polinizacións mutuas, se quixermos, que ten o texto da Laura Lesta, que está aquí con nós, non? Sobre o ensino do galego no que é a Universidade Norteamericana, o texto do Xoán Lagares, que tamén está con nós, o presidente da IEX, que fala sobre a posición do galego dentro da lusofonía, non? E un texto de Laura Linares sobre un fenómeno ben interesante como é o da autotraducción, non? De autores de ficción, como por exemplo Manuel Rivas. E unha cuarta e última parte sería a lenda institucionalidade, non? Nos pensamos na proposta do Billón Sentidiño, e falaremos máis disto a continuación, que é unha parte crucial e ir alén da institucionalidade, é dicir, do papel das institucións como mediadoras e como xerentes, digamos, case biopolíticas do que é a galeguidade. Entón, aí chamase Beyond Institutionality, Uploading the Future, non? Como indo cara a un futuro diferente. Temos aí o texto de Paola Godiño, antropóloga portuguesa da Universidade Nova de Lisboa, que fala sobre culturas, prácticas de cultura e políticas identitarias, non? A través de cuestións etnográficas. Tamén o capítulo de Cristina Martínez Tejero sobre algo inescusável como é o xacobeo, non? O xacobeo como política cultural por parte do goberno e a súa quase imposibilidade de crítica. E o meu texto, que non vou falar moito sobre el, porque en realidade o resto de persoas falarán sobre os seus capítulos e basicamente, moi rapidamente, sobre a memesfera, non? Sobre esas contas, sobre todo de Instagram, de @concello de, non? Concello de Boiro, Concello da Curota, etc., que creaban un contrapúblico, non? Unha contraesfera pública digital, onde había unha contestación constante desa idea de comunidade, desa idea de galeguidade, non? É unha crítica sociopolítica e sociolingüística a través do meme como dispositivo e do meme como un xénero, non? Moi interesante que mistura de forma multimodal imaxe, son, aspectos escritos, aspectos máis visuais, non? E como iso posibilitou unha crítica velada nun espazo que a política, digamos, institucional máis clásica non tiña chegado aínda, hoxe xa se callar un pouco máis sí. E unha afterword, non? Unhas palabras de feche cun testiño de Ángel Calvo Ulloa, que ele é curador, non? De arte e que fala un pouco sobre esa arte contemporánea na Galiza non urbana, non? Fala sobre todo de Laxeiro e demais. Entón, basicamente, está un pouco a estrutura do libro, por tanto, grandes ideas, non? Como as fronteiras, a tradición, a estaticidade e o dinamismo ou a institucionalidade, non? E entón, aí xuntamos voces que aparentemente non terían moito se callar moito contacto por cuestións de distancia, mas a partir de aí comenzamos un diálogo que continúa hoxe, non? E que creo que somos persoas que ao final estamos vendo que o traballarmos fora da Galiza autonómica nos permitiu pensar a Galiza desde outro lugar, non? E antes de darlle paso a Laura, entón, falar moi rapidamente de que, e bueno, xa falaremos agora da cuestión do sentidiño, non? Pero basicamente que tivemos dous grandes conceitos, non? Dúas grandes traves, por un lado o sentidiño e por outro lado a diáspora, non? E o pensamento diaspórico, e iso falará un poquinho máis Laura. Pero basicamente sobre o sentidiño, dicir que ten moito que ver, non? Co que foi chamado de política de cultura da autonomía,
ou cultura da transición española, houve quen propuxo cultura da transición galega, non? Como se xestiona a identidade, a política, a cultura despois de Franco, non? E como se cría ese estado das autonomías, etcétera, que moitas persoas de ámbito cultural galego propuxeron máis unha idea de cultura da normalización, non? A normalización lingüística, a normalización cultural, non? Temos que ser normais, sen sabermos moi ben o que quer dicer ser normais. Mas, en fin, a crítica do conceito, non? E toda esta cuestión do réxime do 78 fixo con que realmente encontrásemos no sentidiño, non? Como ese paraugas proposto sobre todo polo goberno, non? E pola xunta como entramado, o sentidiño que aparece en merchandising de empresas, non? Tipo Nikis de Galicia e todo isto, o sentidiño que aparece en todas as campañas institucionais da Xunta, por exemplo, co coronavirus, non? Coa COVID, esa idea de sentidiño, de cautela, non? De un direccionamento, dunha xenerosidade, dun predisposicionamento para estar nun lugar, non? Entón, todo iso, pois, digamos que intentamos desenvolver, non? A través desa perspectiva tamén un pouco descolonial, non? Dentro do Estado español, vendo o sentidiño como un mantra sociolóxico que nos permea, como un dispositivo, non? En termos de Agamben, que fai con que haxa unhas prácticas, non? Por parte das persoas, prácticas culturais, prácticas lingüísticas, prácticas políticas, prácticas de subxectivación, por tanto, como entidades, e prácticas de gobernamentalidade, non? Prácticas do goberno, prácticas de xestión política, que fan con que o sentidiño este aí operando todo o tempo, que sexa difícil de superar e que acabemos por acreditar nos propias que a galeguidade é unha cousa que é ese cuadradiño que está aí, non? Entón, un pouco romper con iso, romper con esa comunidade imaginada galega que crea o sentidiño, como apoucadiños, non? E a través, sobre todo, da cultura e da política, non? E entón, aí romper con esa idea de sentidiño de alguma forma a través destes artigos, desta conversa colectiva, deste libro que, ao final, pois, foi un libro e que quedará, se callar, aí como unha publicación ou que poderá dar pé a outras publicacións, como no noso caso, que tamén fomos inspiradas, non? Por obras anteriores, ou outro tipo de encontros, outro tipo de eventos. Logo, no coloquio, penso que poderemos falar sobre desde que se publicou o libro até agora, que foi xa o último día de xullo do 24, non? Xa pasaron uns meses, cal foi o percurso despois da publicación do libro e se iso se callar apunta cara a algún lugar, non? De crítica que poderíamos facer agora que xa temos certos meses no mercado e na esfera pública, de alguma forma. Creo que un pouco iso, paso a palabra a Laura, se quere comentar máis cousiñas sobre o tema, digamos, máis xeral do libro, e logo daremos paso a Alicia e a Keili, que foron coautoras, e volverá no final Xoán, que tamén fixo un dos capítulos, antes de pasar para as preguntas e para o final. Entón, dolle a palabra a Laura, pola miña parte é todo. Perfecto, moitas grazas, Dani. Boas tardes, non? Ou boa mañá, non? Bueno, xa non me sei explicar. Boas tardes ou a hora que sexa no lugar no que estedes, non? En primeiro lugar, eu quero empezar agradecendo a Xoán, non? O Instituto e a Asociación Internacional de Estudos Galegos por ofrecernos este espazo para falar do noso libro, e tamén a Dani, non? Pola presentación que acaba de facer, non? E tamén porque ele foi a persoa, non? Que me suxeriu comenzar esta aventura de editar este libro xuntas, non? E a verdade que foi unha experiencia moi bonita, acórdome perfectamente a primeira conversa que tivemos, non? Plena pandemia, acórdome que acababa de chegar Dani a Colorado, eu nese momento estaba en Galicia, non? Cada un nesos espazos que estábamos habitando, non? O sea, que é unha alegría pois acompañar, non? Que nos acompañáramos durante todo este tempo, non? Entón, é un libro que, como ben di Dani, saiu moi recentemente, a finais de verán, non? O día 31 de xullo do 2024, que de momento a verdade é que nos está dando bastantes alegrías, xa recibimos noticia de que se está comprando, de que se está lendo en diferentes universidades, non? Pois en Galicia, sabemos que nos Estados Unidos, por exemplo, outro día falei ca profesora Silvia Bermúdez da Universidade de California en Santa Bárbara, que ela ten moito contacto cos estudos galegos internacionais, non? Que están lendo a introducción do libro, non? E tamén están lendo un dos capítulos, neste caso de David Miranda Barreiro, non? Sobre música e migración, non? Sabemos que tamén colegas en Gran Bretaña e Irlanda o están promocionando, están falando del nas súas aulas, non? Eso é a verdade o máis bonito, non? De publicar un libro e que se lea, que se comente, que se critique tamén, non? Ao final é a idea de seguir creando coñecemento dun xeito compartido, non?
Como ben explicou Dani, os dous eixos máis importantes deste libro son a idea do sentidiño, non esa idea de consenso, e tamén como podemos romper ese consenso a través da nosa propia postura diaspórica, non? Entón, bueno, a condición diaspórica un pouco da sociedade galega non é ningunha novidade, non estamos inventándonos nada, nin dicindo algo nada novo, non? Desde o século XIX ata os nosos días é unha realidade que vivimos, non? Moitas das persoas que estamos aquí agora mesmo, e moitas veces esa diáspora é de ida e volta, non? Moitas persoas que comenzaron na diáspora, non? Cando estábamos emigrantes, agora volveron a Galicia dun xeito e outro, non? Ou despois, ou mellor están en Galicia e están pensando en volver a marchar, bueno, pero realmente todas esas persoas están atravesadas por esa experiencia, non? E a idea que nós tiñamos era aproveitar un pouco a potencialidade que a teoría da diáspora ten para ofrecer e cuestionar un pouco esa idea de sentidiño, non? Do que nos acaba de falar Dani, e ofrecer unha achega que sexa completamente diferente a esa idea de galeguidade que domina institucionalmente, non? Entón, nós, por exemplo, usamos a teóricos, por exemplo, como Stuart Hall, que fala moito da diáspora negra, non? É un especialista nese tema, e que fala de que a identidade é un concepto fluido e cambiante, non? Entón, a nosa identidade, moitas veces é verdade que se non tes esta experiencia biográfica é difícil de entender, pero unha vez que pasas pola diáspora, volvas ou non volvas ao teu lugar de orixe, a túa identidade cambia, daste conta de que és unha persoa, de que hai unha serie de constructos esencialistas que veñen da propia Galicia que xa non nos funcionan, non? Entonces, dende esa incomodidade é que nós empezamos a traballar un pouco neste libro, non? A parte desa identidade pois cambiante, fluida, non? Que non é fixa, tamén de Stuart Hall tamén podemos falar un pouco da idea de dobre conciencia que fala Débora Upegui Hernández, non? Esa idea de que os suxeitos que estamos na diáspora temos a habilidade de adaptarnos aos nosos novos contextos, pero tamén podemos seguir influindo nos contextos que deixamos atrás, non? E iso tamén nos parece moi importante, porque a veces parece que como o estar fora, a nosa opinión non conta dentro, non? Pero nós seguimos sendo galegos, iso parecenos moi importante reivindicalo, non? Entón, o que si temos é sempre unha certa posición contestataria, non? Sempre temos esa especie de tensión, non? Cara a ideoloxía dominante que deixamos atrás, non? Entonces, esta complexidade destos suxeitos migrantes como somos nós fainos imposible conformar un modelo de identidade único, non? Senón que un nivel de identidade pois múltiple, non? E esta idea de movimento está moi relacionado tamén con outro dos termos que usamos, que é moi importante para nós, a idea dos suxeitos nómadas, non? De Royce Braidotti, non? Que os suxeitos migrantes contemporáneos estamos marcados por a experiencia transnacional, é unha cultura híbrida que cuestiona a idea de Estado-nación, non? Entonces, un nomadismo é unha sensibilidade que vai en contra das convencións sociais establecidas e aceptadas por un Estado-nación concreto. Entón, nós sempre estamos en tensión, non? En relación ao lugar que deixamos atrás, non? Entón, este desplazamento, non? Neste caso, nos sentímonos incómodos con unha idea de galeguidade que se describe únicamente dende dentro das fronteiras da comunidade galega. Aí entraría a idea do sentidiño, non? Como unha identidade única, como un consenso. Entón, os investigadores que estamos desplazados, que estamos noutra rexión, que estamos ou non en Galicia, sendo ou non galegos, tivemos toda esta experiencia, non? Situámonos dentro, fora destos límites, non? E habitamos un terceiro espazo, que dicía Homi Bhabha, non? E nos vemos unha potencialidade moi grande nese terceiro espazo que queremos aproveitar. Este espazo fainos entender a cultura como unha entidade híbrida que cambia, evoluciona e se adapta aos retos e tendencias do mundo globalizado no que vivimos, non? A cultura galega temos que ter en conta que non é unha cultura que está illada, senón que está interconectada co mundo global. E esta interconexión ven moitas veces, non, de outros lugares e da comunicación que poida existir entre as persoas que están dentro e as persoas que están fora, non? E como ben explicaba Dani, un dos obxectivos deste libro era crear, non, iniciar esas canles de comunicación. Por eso, para nós é moi importante que nesta presentación do libro fixemos unha presentación na Universidade da Coruña. Imos agora ter unha
presentación na Universidade de Santiago de Compostela, onde os estudantes do profesor César Domínguez van ler a introducción do libro e imos poder falar con eles. Estamos falando cun profesor da Universidade de Vigo tamén, coa idea de que os seus estudantes lean esta introducción ou partes do libro e poder iniciar un diálogo, non? O sea que esta idea que naceu como en teoría, que era como un dos desexos e un dos obxectivos do noso libro, realmente estáse a cumprir, é algo, a verdade, que nos trae moita alegría, non? Porque, como decía Dani, a idea é crear un pretexto para iniciar unha conversación, para falar, para seguir cuestionándonos e para seguir evolucionando, non? E nada, é aproveitar ese espazo liminal, non, que nos ocupamos, non, e cuestionamos ese sentido común tan arraigado e creamos este terceiro espazo de enunciación que nos parece tan importante, non? Entón, un pouco, en conclusión, este é un dos primeiros volumes nos que os autores e autoras e autores nos identificamos como suxeitos diaspóricos, non? Somos moi conscientes desa realidade que estamos vivindo e collemos a voz para contar as nosas propias historias ou poñer os nosos puntos de vista en primeiro plano, sin que nos conten como teñen que ser as nosas experiencias, non? Porque moitas veces, cando lemos sobre historias sobre migración, están nos contando como os migrantes temos que vivir, non? Esa idea da morriña, non? De sempre querer volver, que é algo que a mí me molesta moito, sobre todo cando as condicións materiais para a volta moitas veces son imposibles, non? Entón, creo que temos que ser moi críticos con iso, é algo que nos atravesa e co que vivimos, non? Entonces, a idea un pouco destas teorías diaspóricas no campo dos estudos galegos ofrece novas perspectivas que nos axudan a crear unha nova idea de galeguidade, non? Porque en realidade hai moitas galeguidades diferentes, tanto dentro como fora de Galicia, non? Xa que se trata, como ben expliquei antes, dun concepto dinámico, fluido, e evitar o risco de considerala unha identidade esencialista e estática, e por eso nos queremos ir máis alá do sentidiño, non? Bueno, Dani falou un pouco xa da estructura, non? Un pouco dos obxectivos que nos tiñamos, non? Ir alén dos consensos, poñer novos conceptos, non? Sobre a mesa para falar sobre Galicia, a súa cultura, tamén a idea de que sexa un libro de referencia nas aulas, non? Outra idea tamén que creo que foi moi importante para nós foi a idea de crear un traballo colaborativo, de crear unha comunidade entre os autores e autoras deste libro. E unha das cousas máis bonitas para min foi traballar con Dani, a nosa amizade foi medrando neste momento, pero tamén coñecer a todas as autoras das que agora somos creamos unha comunidade de amizade, non? Iso a verdade que é moi bonito, é do máis bonito, non? Creo que estamos creando pontes, non? Xa de xeito real, como expliquei antes, e basicamente a posibilidade de imaginar identidades galegas múltiples emancipadoras, non? Pero con isto nós non queremos pechar ningún diálogo, senón seguimos tendo moitísimas preguntas, non? Que creo que iso é importante para os académicos, seguir tendo preguntas, seguimos preguntándonos cales son os retos, non? Se todo o que facemos ten sentido ou non, non? Cales son os retos no escenario actual, globalizado, como decía Dani, estamos nun momento de moito cambio, non? Por iso é moi importante non illarnos e ver como nos podemos axudar, non? E tamén como seguir internacionalizando estes estudos, non? Fora de marcos así milacionistas ou mercantilistas, se nos interesa, se non nos interesa. E nada, entón, bueno, pois agardamos un pouco que toda esta discusión, todos os artigos un pouco que podedes atopar no libro, non? E todo o que nos van falar tamén as nosas colegas no día de hoxe, non? Vos inspiren para seguir pensando en como crear unha identidade galega que vaya alén do sentidiño, non? Entón, non sei se che parece, Dani, que presentemos as nosas colegas. Eu penso que sí. Desde xa pido desculpa porque eu ás 5:10 hora galega vou ter que marchar porque teño que dar unha aula. Entón, espero poder continuar e estar aquí até o máximo posible de tempo. Mas vamos presentar entón conxuntamente xa case a Alicia e a Kaylee, que falarán nesa orde, un
pouquiño sobre o seu capítulo antes de dar paso ao Xoán de volta. A Alicia, ela é actualmente profesora da Universidade Internacional de Valencia, se non estou en erro, e ten traballado en diferentes universidades nos últimos anos e basicamente a súa área é, por tanto, a musicoloxía, non? E a historia da música e a política á volta da música e, en fin, ela falará do seu capítulo, que é un capítulo moi que foi para nos moi fresco cando lemos a primeira vez, como unha cousa de necesitamos este tipo de cousas nos estudos galegos, que Galicia sitio distinto, interrogación, ¿no? A música na Galiza durante a transición, ¿no? En inglés. E a seguir falará xa Cayley, Rose Prendergast, cuxo capítulo é Así fai o que ben baila, Galician Dance and Cultural Identity, que ten a ver co fenómeno tan relevante este ano, por causa das letras galegas, ¿no? Das foliadas, ¿no? E da relación entre a danza, a música tradicional, a foliada, non? E a identidade cultural e lingüística, non? Esa idea tamén dun certo galego ou dunha certa orientación cara a lingua nese tipo de espazos. A Cayley estudou tamén o mestrado en etnomusicoloxía, tamén ven desa área un pouco, na Universidade Nova de Lisboa e actualmente está a facer a súa tese de doutoramento sobre esta temática, da cal nos vai falar tamén máis tarde. Entón, sen máis, dou a palabra a Alicia para que fale un bocadiño tamén. Adiante, cando queiras, Alicia. Bueno, moitas grazas a todas, a todos, hola, non sei as horas, así que co hola creo que nos serve. Graciñas a Xoán, por suposto, por dar o espazo á asociación, pero sobre todo a Laura e a Daniel, porque realmente para min foi unha sorte chegar a este proxecto, este convite que me fixestes, non? E que me incluirades nesta conversa, que para min foi tan importante no tempo despois, e que ademais me permitiu asomarme, como vos dicíades, a todo un mundo que eu, que estaba facendo a miña tese na Universidade de Oviedo, mirade que non estaba tan lonxe, pero bueno, estaba no Estado español, vamos dicir, me sentía un pouco allea, non? Entón, en todo este non? Que era falar de música galega e, ademais, bueno, na Galiza non existen estudos de musicoloxía, si de etnomusicoloxía, pero na Universidade de Santiago hai un pouquiño, pero realmente é unha disciplina pois que está bastante fora un pouco dos circuitos a miúdo, e que moita xente que fala de música en Galicia non está, non, no país. Entón, bueno, sempre ese medo que creo que tocaba un pouco Laura de falar desde dentro, desde fora, non? Bueno, foi o que a min me levou a intentar conceber este capítulo que eu rematei por escribir, non? Eu nel, ademais, por contarvos un pouquiño que é posible, o meu ámbito de estudo, que é a transición, precisamente con esas ideas biopolíticas do consenso que se ven plan, pois a nosa historia reciente na transición pois se converten pois non casi na columna vertebral de como entender moitas das cousas que sucederon a nivel cultural e, por suposto, tamén social e político. Entón, se ven, eu no meu capítulo intentei explorar como se ven a transición funcionou como un espazo de homoxeneización en xeral e non soamente da música, da propia realidade galega e desa normalización que tocaba Daniel, que non sabemos de todo o que é, non? Disolveu alternativas, chegou como un paraugas que dende arriba se impuxo nas narrativas que tiñan que ver ca música. E se ven, cando a miúdo na literatura do Estado español se fala da música neste momento, calquera cousa que pasara en Galicia significaba unha réplica do que pasaba fora, non? Se ven, isto se ve magnificado ca movida de Vigo, como esa movida madrileña en pequeñito. Tamén podemos pensar nas esteas da música política, dos cantautores, como réplicas dos maiores cantautores dos países do país catalán ou do país valenciano ou de Euskadi, e incluso aquelo que ten que ver coa música de raíz tradicional, co folk, non? Con ese nacemento da Ortigueira nesta época, se ve tamén desde esa mirada a problemática. Por suposto, eu intento negociar como é moi difícil separar a
realidade, se realmente canto hai, non? Canto hai de transvase, porque ao final estamos falando dun momento no que hai parte de verdade, porque hai uns esforzos moi grandes institucionais de que chegue esa normalización e hai uns certos cambios sociopolíticos que nos levan a realmente entender que os intercambios artísticos son moito maiores e tamén un momento no que a globalización do mercado musical é unha realidade, é normal que bebendo dunhos mesmos pois se de maneira normalice ou se faga as manifestacións culturais señan moito máis globales nun momento dado, non? A partir da segunda metade do século XX. Sí que é verdade que no momento no que eu exploraba a música desta época me asaltaba cada vez máis a pregunta, non? De hasta que punto era verdade que todo eran réplicas, que por suposto sei que non son a presto, non? Pero sí que quería explorar máis de maneira máis xeral e máis continuada, non? De ver estas 3 décadas, porque se comezamos ca canción de autor, poñémonos máis nos 60 e chegamos á movida, ese punk, post-punk, máis os 80, son 3 décadas nos que ese proceso homoxeneizador realmente ten un grande impacto, non? No mundo cultural. Entón, eu comecei un pouco o meu capítulo intentando facer casi unha viaxe por esos 3 puntos, por suposto sabendo que as viaxes lineais non son reales, pero, bueno, ás veces para fiar un capítulo é preciso deixar cousas fora, e sendo conscientes deso, indo un pouco a esos 3 hitos musicais do momento e cuestionarnos que cousas tiñan de distintas ou non, non? E, de feito, de aí que sitio distinto que vende unha canción dos Resentidos, que se non a conocedes eu vos aconsello que escoitedes porque é moi interesante. Realmente como parece que só saiu á luz aquilo que Viviano Morón, que foi un cantautor e despois produtor da movida de Vigo, parecía que só se falaba daquilo que presentaba unha imaxe de Galicia nostálxica, sen problemas, costumista, regional e morriñenta, non? E todo o que non era isto, todo o que non tiña ese sentidiño, quedaba fora. Mais isto, segundo rascamos un pouco a superficie, vemos que é de todo menos certo, porque non só nun movemento máis reivindicativo como é a canción política, na que os cantautores e as cantautoras e as persoas que estaban ligadas a este movemento utilizaban a lingua, pero tamén a tradición, pero tamén a idiosincrasia propia para narrar e para facer oposición antifranquista, que por suposto isto é o que facía de paraugas, non? Por suposto estaba presente, pero tamén existían outras manifestacións popular da canción galega que claramente nos inciden, nos recordan a incidencia que tiña, non? A identidade propia que simple unhas tradicións distintas e dunhas lóxicas distintas. Así mismo, o movemento máis folclórico, se ben esa mirada foi xeralmente estereotipada, atopamos accións como o Festival Folk Galego do 2 de maio do 75, que foi unha acción totalmente política e totalmente activa dende a música tradicional, pero tamén desde a politización absoluta, con xente como Emilio Caro, fixan os ventos, Antón Seoane, con propostas que realmente lanzan fíos cara ao futuro do que hoxe estamos a escoitar, non? Da música tradicional e que non ten nada que ver con esa mirada desproblematizada que hai a veces sobre esta música folk. E tamén, bueno, por suposto, sendo consciente que non abordo o tema do celtismo, porque se explora máis no texto de Paula Godiño neste mesmo volumen, e finalmente, solo para tamén non alongarme moito, chego á movida de Vigo, que penso que é o máis escabroso, porque sí que é un momento que supoño que todos e todas tedes pensamentos sobre el, e eu aínda estou nesas, intentando entendelo de todo, pero sí que creo que non é tan sinxelo como a decir que foi un simple abandono da lingua e unha simple réplica do que pasaba fora, con exemplos como os propios Resentidos que mencionei antes, co seu primeiro libro, que foi gravado en Lisboa en vez
o que cantaban nas verbenas, ou incluso as ironías de outros artistas, como os propios Siniestro Total, pero tamén outros grupos menos conocidos como Tren Vigo ou como Voces de Ultratumba, un dos grupos punkis solo de mulleres. Entón, intentando repensar todo isto, precisamente gústame chegar como final a esta movida de Vigo, axúdanos a entender como, a pesar de que, por suposto, a forza das institucionalizacións e dese consenso que deu imposto de maneira biopolítica é moi difícil de parar, e, de feito, no caso da movida, houve un intento claro de hermanamiento entre as dúas movidas por parte de José Manuel Soto, o alcalde de Vigo do PSOE daquel momento, Tierno Galván e Leguina en Madrid, houve un totalmente institucional, pero aínda ao final dos anos 80 atopamos manifestacións que retan e disputan ese suposto hermanamento, esa suposta desproblematización por parte dos artistas. Volvo a citar o grupo de con todas estas manifestacións como esta propia digo, de Galicia sitio distinto. Entón, os vínculos que se tiraban a Portugal, a mirada hacia outras lóxicas ou hacia outras comunidades irmás máis alacas que se nos intentaban impoñer, os vínculos ao pasado propio ou os vínculos hacia os futuros posibles, son os de tocar nun capítulo que buscaba tamén que foran máis canado un inicio de repensar todas estas realidades de maneira conxunta, porque habitualmente, como é necesario, de algunha maneira non te... Escoitadesme ben? Oi, desculpai. Vale, perfecto, desculpai. Nada, pois simplemente que de algunha maneira intentar preguntarnos e lanzar esa mirada cara ao futuro, entender as escenas musicais como cousas que están interrelacionadas e que teñen que ver entre sí e que conviven e que ás veces contradín, e simplemente intentar pensar como todo eso se pode reimaxinar se poñemos a mirada noutro sitio, non? Entón, simplemente isto é un pouco a proposta que eu traía con ese capítulo. Simplemente espero que vos guste se o ledes. Moitas grazas de novo, tanto a Laura e a Daniel, e desculpais se houve algún problema de conexión, porque ás veces, isto xa sabedes como é. Así que moitas grazas. A ti, Alicia. Keili, cando queiras. Olá, boa tarde, ou bom dia para mim, porque estou em Califórnia agora. Como já sabedes, chamo-me Keili Rose Prendergast e gostaria de agradecer a todos os presentes e agradecer a Daniel e a Laura por convidar-me a colaborar neste livro, Beyond Sentadinho, e Joan por organizar este evento hoje, onde falarei um pouco do meu capítulo, Así vai o quem bem baila, Galician Dance and Cultural Identity. Então, esta investigação, a minha investigação e motivação vem da minha paixão para as festas, basicamente. Pero, mais que nada, a minha motivação vem da minha experiência com a música, o baile e a língua galega durante os meus 5 anos vivendo na Galiza, até hoje. E como entrei nos espaços da música e o baile tradicional, como castelán falante, como acabei por identificar-me tanto com essas expressões culturais e, ao final, convertir-me a ser galego falante. Então, fiquei com a curiosidade se outras pessoas também tiveram experiências parecidas. Então, esta curiosidade levou-me a realizar a investigação para a minha tese do máster, que foi um estudo etnomusicológico e também sociolinguístico, observando a relação entre a música, o baile tradicional galego e o uso da língua galega, especificamente em Santiago de Compostela, porque queria observar como as pessoas se identificavam com essas expressões hoje e a relação entre a sua participação nas foliadas e a sua escolha linguística, e se as foliadas podem servir como espaços de respiração,
para o galego e impulsar a súa revitalización. E se as foliadas estaban relacionadas cos motivos dos neofalantes deixar o castelán para falar o galego, ou se as foliadas tamén motivaron os falantes tradicionais manter o galego, seguir falando galego. Entón, fixen un estudo etnográfico en Santiago de Compostela, observando as persoas entre esos ambientes de música e de baile tradicional, e facendo entrevistas co galego falantes dentro deses ambientes das foliadas. E observei que o galego, os participantes falaron que o galego era o medio habitual de comunicación nas foliadas e que algúns participantes tamén experimentaron ou presenciaron un cambio lingüístico. Entón, diría que as foliadas teñen potencial e poden inspirar unha certa simpatía pola cultura e así pola lingua galega, non sempre, obviamente, pero ben. E así, este capítulo que escribí foi inspirado en algúns achados desta investigación, onde examino a foliada e, máis que nada, o baile como un pulsores da identidade. Entón, na primeira sección do capítulo falo dos obxectivos e identidade das foliadas contemporáneas. Para as persoas que non saiban, a foliada pode ser definida como unha reunión festiva, coa gaita, pandereta, entre outros instrumentos, e tamén co canto e o baile. E esas prácticas son, basicamente, reinterpretacións de tradicións documentadas das comunidades da xente vella do rural e levado a outros espazos rurais tamén e tamén urbanos. E os entrevistados recoñeceron a foliada como unha reunión social participativa de música e baile, onde a espontaneidade lúdica, a liberdade na informalidade e identidade cultural eran valoradas, pero tamén falaron bastante de códigos sociais, porque teóricamente a foliada é participativa, onde todos poden tocar e cantar e bailar, pero na práctica sempre hai códigos de participación e exploro este aspecto máis adiante no capítulo. Entón, diría que este equilibrio idealmente entre a liberdade, pero tamén das normas, poden crear unha experiencia individual e compartida da identidade cultural, favorecendo unha certa simpatía pola cultura galega e tamén pola lingua. Entón, tamén neste capítulo, na próxima sección, exploro as formas de transmisión actual do baile tradicional, que eu vexo como en dúas vías principais. Escolas que preparan persoas para participar nas foliadas e escolas que preparan as persoas para bailar e cantar en palco, así en escenario, unha actuación máis folclórica, digamos. Entón, falo de algúns centros que todos teñen os seus obxectivos diversos, uns con unha visión política e social máis explícita, tamén outros centros con menor carga política e outros centros máis folclóricos que preparan para o escenario, que teñen traxectorias históricas moi veneradas e van vestidos de traxe e moitas veces manteñen roles de xénero. Entón, con todos estes tipos de escolas, esas persoas tenen de participar todas na mesma foliada. Entón, esa diversidade de formacións pode xerar conflitos a converxer nunha mesma foliada. Entón, falo tamén no capítulo como a participación, o conceito de participación, o que significa. E unha persoa, un entrevistado, falou que a participación é sobrevalorada ou mal entendida, que pensei moi interesante, porque idealmente ver, foliada aberta, festa, pero despois
podes observar que hai algúns conflitos. Entón, e que as diferentes de nível desas persoas, de experiencia, cando bailan todos xuntos, poden xerar tensións. Entón, un entrevistado destacou que a participación debe implicar ser consciente da propia habilidade e adaptarse ao grupo e non esperar simplificacións de outros bailadores. Outro surxiu que a confusión sobre níveis de habilidade provén do folclorismo, que é diferente de como bailaban os vellos en grupos máis pequenos, pero que agora estes códigos non se ensinan, se perderon entre malinterpretacións de participación aberta debido de moitos cambios históricos e tal. Pero na miña opinión, a adaptación das normas poden buscar tamén atraer máis xente ao renacimento ou continuación destas tradicións. Pero entendo, claro, que hai unha gran referencia para os vellos e as súas formas de expresar o que vemos como tradicional hoxe. Así, no capítulo tamén falo do conceito da autenticidade nas tradicións e a veneración dos vellos polas súas expresións musicais e lingüísticas. O que achei moi interesante no meu estudo foi unha sensación de loito polo pasado e unha perda de como os vellos facían antes, até que propuxen o termo neofoliada, como temos neogalego, neofalante, propuxen o termo como neofoliada para falar dos encontros urbanos atuais da música tradicional. E eu chegando da California, onde as persoas non adoitan bailar na rúa, ou tocar ou cantar nos bares até que o corpo aguante, pensei moi curiosa esa sensación de loita, da maneira perdida dos vellos, mentras observei unha cultura con tradicións moi vivas. Entón, curiosamente, pero ao mesmo tempo curiosamente, vexo que este lamento pola autenticidade impulsa a reinterpretación e continuidade desas prácticas, o que me leva tamén ao título deste capítulo, inspirado nunha copla popular que igual sabedes, que é unha voltiña por dentro, outra pola arredore, así fai o que me baila, así fai o bailadore. E pensei que esta copla serve como metáfora do estado actual do baile galego, mirando cara dentro, ¿no? Facendo unha voltiña cara dentro, mirando cara dentro, preservando a identidade a través da documentación e respeito de como facían antes, e tamén cara fora ou arredore, adaptándose ao contexto social actual. Así, bailar ben pode ser interpretado como o equilibrio entre esas influencias internas e externas, pois é iso que mantén o baile tradicional como unha expresión práctica no presente. E a pesar dos debates sobre códigos, autenticidade ou cambios da tradición, o esencial é o esforzo por revivir, manter e reconstruir unha certa identidade galega musical e lingüística máis alá do sentediño. Grazas. Moi ben, Keili, obrigadas. Pois esa copla levou outro título e nos o tren que nos leva pasiño a pasiño fomos da música á música e á lingua e agora acabamos na outro polo que é a lingua, non? Da música á lingua tivemos dúas presentacións e agora a terceira que encerra que sería a do Xoán Lagares, que xa se presentou e todo o mundo coñece, o noso presidente da IEG e profesor da Universidade Federal Fluminense tamén na área da lingüística aplicada. Entón, nada, Xoán, cando queiras, claro, é o anfitrión. Moitas grazas, Daniel. Neste momento agora estou co chapeo de autor de un dos capítulos. Eu quero, en primeiro lugar, agradecer imensamente a Daniel e a Laura a oportunidade, no, para participar do libro. Co meu capítulo, fiquei moi feliz cando fixeron un contacto comigo para, en fin, solicitando o artigo, no, para falar sobre o galego a partir da miña experiencia no Brasil.
e a oportunidade de conviver, como dicía Laura, con as outras autoras e autores presencialmente e online, de diversas maneiras. Efectivamente, a miña participación no libro parte primeiro da miña experiencia, de alguén que leva 25 anos morando no Brasil, por tanto un galego que mora, que vive diariamente nun ámbito lusófono, nun país de lingua portuguesa. Non é calquera país de lingua portuguesa, claro, é o Brasil, un país continental, 200 millóns de persoas que falan portugués a súa maneira, de maneiras moi diferentes. E a miña vivencia no Brasil e a miña inserción tamén académica, universitaria, o meu contacto coa sociolingüística brasileira e coa reflexión sobre o conflito lingüístico brasileiro, tivo claramente influencia na miña forma de pensar a lingua, a miña forma de pensar, primeiro, obviamente, o portugués, porque a cuestión da lingua, obviamente, no Brasil está atravesada por cuestións raciais, sociais, moi importantes, pola marca, claro, pola marca da colonización e dos efeitos da colonización durante séculos até hoxe. Digamos, pela colonialidade en que vive o Brasil. Por tanto, mudou a miña perspectiva sobre o portugués e tamén iso mudou a miña perspectiva sobre o galego tamén, e sobre como ollar para a relación entre o que considero a miña lingua, entre o que eu falo e o que falan aquí estes 200 millóns de persoas, e outras moitas persoas polo mundo, e que chamamos portugués. Entón, o meu capítulo chamase O galego, unha lingua na lusofonía, é un título interrogativo que fai unha pregunta que considero profundamente impertinente. O obxectivo era mesmo ser impertinente. É impertinente porque mobiliza dos conceitos, o de lingua e o de lusofonía, dunha maneira aparentemente contradictoria. Se a lusofonía o espazo lingüístico que considera unha unidade lingüística fundamental, como sería posible ter unha lingua dentro dese espazo. Aponta para unha aparente contradicción. Na realidade, empreguei ese título impertinente para facer unha reflexión sobre eses dous conceitos, sobre o conceito de lingua e sobre o conceito de lusofonía. Sobre a noción de lingua, en fin, a miña perspectiva é unha perspectiva glotopolítica, isto é, considero que a lingua é un obxecto social construído históricamente e políticamente. Nese sentido, en fin, retomo, por exemplo, no capítulo a reflexión de Heinz Kloss sobre linguas Ausbau e linguas Abstam, retomada despois por John Joseph ao falar sobre os criterios que poden ser utilizados para identificar linguas, e ele identifica o estrutural, o funcional e o sociopolítico. E o que fica claro, a partir da leitura deses textos clásicos, para min, é que efectivamente a cuestión normativa é unha cuestión esencial. Non estou tirando a cuestión da norma da discusión sobre o que é a lingua. A cuestión é que a cuestión normativa, por tanto, é fundamental porque o recoñecimento do falante nunha lingua, o seu recoñecimento como membro dunha comunidade lingüística, depende en boa medida, no mundo moderno, da lealdade normativa, da identificación cun modelo de lingua que se lle ofrece. E iso é produto, claro, dunha certa enxeñaría social e política, e que só existe cando se dan as condicións históricas para que iso exista. De maneira que, na miña reflexión, eu tento afastarme o máis posible de calquera visión esencialista de lingua, tento afastar a cuestión sobre o ser da lingua, calquera visión ontolóxica que tente definir o que a lingua é en sí, porque acredito que as linguas non existen. Entón, a lingua é unha representación en boa medida ideolóxica, construída tamén ideolóxicamente, políticamente, e aí a cuestión normativa é fundamental. Por tanto, pensando iso en relación ao galego, penso que o galego non se trata tanto de pensar o que o galego é,
que como digo, iso sería unha discusión escolástica, non? De fundo basicamente religioso, senón de pensar o que o galego pode ser, ou o que pode ser para nós, ou o que podemos facer con esta lingua que falamos, non? Por tanto, dentro da discusión normativa, non, que se dá na Galiza, e vendo con esta, a partir desa perspectiva, que para mí é fundamental, non, de alguén que efectivamente está fora da Galiza, non, e que vive, escreve en lingua portuguesa cotidianamente, mas que pode escrever tamén o galego de outras maneiras, non? Efectivamente, pode escrever o galego a portuguesa ou pode escrever de outras maneiras. Que para min a discusión normativa, ¿no?, entre posicións que se autodenominan autonomistas ou as que se autodenominan reintegracionistas, e dentro desas dúas posicións, dentro deses dous campos, né, no noso debate glotopolítico, hai posicións máis esencialistas e posicións máis, digamos, constructivistas, ¿no? Eu penso que a posibilidade de diálogo e a saída, ¿no?, para o noso conflito normativo só se pode dar entre as posicións constructivistas, e aí onde eu me sitúo, ¿no? Eu penso que, como dicía, non se trata de definir o que o galego é, senón o que o galego pode, non? O que nós podemos facer en galego, non? E de que maneiras. Outra idea que abordo, outro conceito que abordo, né, no capítulo e que tento tamén desconstruir un pouco desde esa perspectiva, non? É a idea de lusofonía. Como dicía, cando cheguei ao Brasil e na miña experiencia de todos estes anos no Brasil, a miña experiencia co portugués, obviamente, é a da experiencia dun, en fin, con unha lingua nun país colonizado, que olla para esa diversidade e para esa unidade, non? Imaginada, que sería a lusofonía, para ese espazo lingüístico internacional, concebido como ideolóxicamente, non, como unha unidade, con certa desconfianza. ¿No? E unha desconfianza pareceme bastante razoable, ¿no? Porque é unha idea claramente eurocéntrica, no, baseada efectivamente no proceso de colonización. A lusofonía, de feito, a idea de lusofonía é construída primeiramente desde unha perspectiva claramente mitolóxica, ¿no? Meio mística, ¿no? Asociada primeiro ao milenarismo, né, do padre Antonio Vieira, que é o primeiro a conceber esa especie de Portugal maior que Portugal, ¿no? O Portugal atlántico, Portugal en fin, o sea, Portugal mundial, e que chega até Agostinho da Silva, que é herdeiro, pasando por Fernando Pessoa, ¿no? que é herdeiro desa idea mística de Portugal. E a lusofonía, do meu punto de vista, iso conecta coa miña pesquisa dentro da Universidade Brasileira, no? Que é de comparación das dinámicas normativas do portugués e do español. Ela constróese como espazo lingüístico unificado de unha maneira radicalmente diferente a como se constróe, por exemplo, o espazo lingüístico do español. Penso, aliás, que un dos erros de perspectiva, ¿no? É unha cuestión mesmo de perspectiva, no debate normativo galego é a identificación da lusofonía con unha especie de hispanofonía, ¿no? Que, segundo define José del Valle, unha ideoloxía, esa ideoloxía da unidade que tenta manter a predominancia, non? Histórica e normativa da España. A lusofonía organízase como espazo lingüístico internacional dunha maneira ben diferente a como se organiza o espazo hispánico, non? De feito, a única instancia realmente internacional é o Instituto Internacional da Lingua Portuguesa, e a CPLP, non? A Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, é un espazo de orden internacional, non? De relacións basicamente comerciais entre países, e non hai unha política unificada, nese que é normativa en relación á lingua portuguesa, non? Nese sentido, penso que tamén, pensando nesa noción de lusofonía, non? Como unidade mítica, entender que, efectivamente, a unidade lingüística non existe, é unha construcción ideolóxica, non? A unidade lingüística só se dá en termos normativos pola imposición e a conquista da lealdade lingüística, non? Da lealdade normativa dos falantes a un modelo de norma,
e que esa operación tampouco existe, no ámbito da lingua portuguesa, e que ese espazo da lingua portuguesa internacional é un mercado lingüístico bastante desequilibrado, e que funciona dunha maneira desigual nas relacións, no intercambio de bens culturais entre os países, onde claramente, en fin, o Brasil ten un lugar preponderante no mundo. En fin, e que está moito alén, claro, a cuestión normativa do aspecto ortográfico, non? Nese sentido, acabo o capítulo, de alguma maneira, tentando sustituir esa noción mística de lusofonía por unha visión máis, que eu considero máis realista, da diversidade lingüística existente no que coñecemos como espazo lusófono e onde penso que o galego, coas súas particularidades, sen idealizacións, coas súas precariedades tamén, coa súa historia complexa e conflictuosa, podese inserir no que podería ser, penso, unha outra noción de comunidade. Esa comunidade, en fin, o lingüista brasileiro Marcos Baño chama de grupo lingüístico portugalego, e inclúe, claro, todas as variedades de linguas crioulas que existen de base portuguesa, algunhas como Fadembo, de Guinea Ecuatorial, que tamén mistura portugués e español, e onde nesa diversidade de normas obxectivas, de normas reais de uso, normas prácticas de uso que existen no mundo, do que podemos chamar lingua portuguesa, niso podemos incluir perfectamente o galego. E penso que, concluo dicindo que sería interesante que pensásemos políticas para a lingua que en fin, que tirasen o foco da norma, que fosen políticas para os falantes, que, como dicía no inicio, que pensasen no que os falantes, os galegos, podemos facer a partir da nosa lingua. Nese sentido, eu penso que os galegos temos direito ao portugués e temos direito a ter relacións culturais, a poder dialogar con esa diversidade portugalega, a cal pertencemos por unha cuestión de continuidade histórica, e que nos abre posibilidades de diálogo cultural cun mundo extremamente diversificado. Entón, dese ponto de vista, penso que tal vez unha posibilidade de sair do atoladouro normativo en que nos encontramos, que para alén de calquera esencialismo, sería deixar de focar efectivamente na lingua, no que o galego é, e pensar nos falantes no que podemos facer. Podemos, por exemplo, os falantes, utilizar diversas normas, o cal non é nada extraño, ou non debería serlo. Podemos propor formas de axir lingüísticamente que sexan flexíveis, e podemos estimular políticas que ofrezan esa diversidade lingüística portugalega aos galegos. Penso que teríamos moito a gañar con iso. Esa é basicamente a miña, en fin, o que trata o meu capítulo. Máis nada, agora deixo de falar como autor dun capítulo e volto a ser moderador. Non sei se alguén quer facer algunha cuestión, algunha pregunta, suxestión ou até mesmo reclamación. Pode facelo polo chat que temos aquí, ou se vos queredes falar algunha cousa tamén, Daniel e Laura, tal vez para ir concluindo. Bueno, para mí foi un placer volver a escoitarvos, como editoras, Daniel e eu lemos os vosos capítulos varias veces, escoitamos vos falar, pero sempre que escoitamos de novo, sempre como salen novos matices, novas ideas, entón sempre te quedas con cousas diferentes, así que nada, moitas grazas por participar e por poñer o tempo tamén para acompañarnos nesta presentación, porque ao final o libro existe gracias ás autoras, Daniel máis eu sós pouco faríamos, así que estamos
moi agradecidos a vos por estar presentes e tamén o resto de colegas que participaron no volume, porque foi moi enriquecedor para todas, a verdade que sí. Nos colocamos un pouco o entusiasmo, mas a man de obra veu toda vosa. Nada, eu teño que marchar xa correndo porque teño que dar clase e teño que ir até ali, mas agradecendo, claro, pois este cachiño de conversa e de encontro. Penso, bueno, gostaría de que continuases falando un pouquiño e se alguén ten preguntas no chat que se poidan discutir, mas eu teño que marchar xa, coa sorte tamén de que isto entendo que fica tamén grabado para na canle do YouTube da asociación, que tamén é unha boa maneira de ficar aí con un repositorio, non? De cuestións como esta. Entón, nada, agradecer sobre todo a Xoan por facer de anfitrión, a IEX en xeral por facer tamén de plataforma, non? E de altofalante para isto, a todas vos por participardes e espero que continuedes discutindo sempre alén do sentidiño, non? Un beixiño e marcho xa. Chao, chao. Chao, Daniel. En fin, moitas grazas. Non sei, penso que na realidade podemos ir concluindo, non sei que irades acrescentar algunha cousa, máis algún comentario. Temos un público tímido. Bueno, se alguén podemos dar como 2 minutos así, se alguén está pensando nunha pregunta ou algo así para darlle tempo, e se non, pois nada, podemos concluir que mellor a xente pois quere xantar, non sei que horas estamos, estou como perdida no universo, non? Entón, bueno, se queren merendar, se queren xantar, se queren tomar un café, o que sexa, non? Nós mesmos estamos en diversos horarios, non sabemos, en fin, mas eu, en fin, quería só dicer como é importante, non, para quen está, bueno, Laura sabe moi ben diso tamén, supoño que Alicia tamén, e Keili, para quen está lonxe da Galiza, non, ter espazos de interlocución, non? E tamén como muda, Laura dicía iso antes, non? Como muda a perspectiva sobre moitas cousas cando se ve un pouco desde fora, non? Desde fora, desde unha certa distancia xeográfica, non? E cando te inseres en outra cultura e ves como determinadas cuestións son tratadas de diferentes maneiras. Eu, por exemplo, ainda me sorprende, como non me sorprende, mas, en fin, chama a atención, como o debate normativo na Galiza está tan focado na ortografía, non? Que é unha cuestión prácticamente irrelevante en outros ámbitos, non? E como a cuestión normativa, por exemplo, no Brasil, que eu penso que é moi incomprendida na Galiza de maneira xeral, non? Ten a ver de forma moi clara, non? Con como se constróe o país, non? E como o país, o Brasil, recolle esa diversidade e intenta construir, sobre todo a partir da escolarización obrigatoria, un país máis inclusivo, non? Con esas enormes desigualdades sociais, non? Que teñen marcas raciais e teñen marcas lingüísticas, non? Evidentes. É unha cousa coa cal me identifiquei moito cando cheguei ao Brasil, non? Porque, en fin, para mí sempre estivo moi claro que a desigualdade social ten marcas lingüísticas, non? E aquí é moi evidente como se mistura con outras marcas, non? Como se está atravesado por outras. E, basicamente, o noso debate aquí é ese, non? Creo que Alicia quería comentar algo. Nada, solo xusto porque estaba pensando neso, que outra cousa que eu me gustaría como agradecer de novo a Laura e a Daniel, aproveitando que temos este altofalante, é a que nos xuntarades a persoas, non, que estamos en momentos tan distintos da carreira universitaria. Sei que estou saindo un pouco do debate, non? Pero con Xoán ou con José Colmeiro, non? Cos nomes esos os que estamos empezando lemos así con moita admiración. A idea de compartir o espazo ábrenos unha grande porta e eu creo que eso fala precisamente da rede que ti decías, Laura, desa rede que vai máis aló do puramente académico, non sei, que busca produción constante, senón que busca precisamente esos diálogos
simplemente recordaba que pensara en dicilo, non o dixen, e digo, bueno, pues aproveito, porque a verdade é que cando se comeza que ver que hai xente, non, e que te acollan tamén, e xente pois que admiras e que respetas, e compartir espazos, pois convértese nunha cousa extremadamente enriquecedora, ademais de que se creen xa fora da propia academia, das amizades que xurdan, non? Entón, bueno, simplemente pensara neso e digo, bueno, creo que é importante sempre poñelo en valor, porque non sempre pasa, e cando pasa é de moito agradecer. Pois agradecemosche moito tanto Dani que non está eu as palabras. Creo que é moi importante crear unha academia, non, que sexa moito máis vivible para todas, non? Porque moitas veces estamos con esas xerarquías, non, que a nos non nos interesa crear, non? Interesanos crear espazos colaborativos, de conversación, de compartir experiencias, non? Como di Xoán, estamos todas atravesadas pola mesma experiencia migratoria, non? E ao final, isto tamén, eu sempre digo, o traballo que eu fago é un xeito de entenderme mellor a min mesma e a persoa que son, non? Entón, iso que me parece super importante. E neste caso, ter as voces das persoas máis novas que estades saindo agora das escolas de doutoramento con novas ideas, con teorías que para min tiven que aprender de xeito moi que me costou moito entendelas e que vos tedelas xa na linguaxe, xa se empregades dun xeito super fácil, non? Son cousas que admiramos moito, non? Entón, eso é un pouco esta idea de crear outro tipo de academia eu creo que é posible, é necesaria tamén, este é un pouco a idea do libro, do volume e un pouco a filosofía detrás, polo menos do traballo que eu fago, non? Entón, pareceme moi importante ter en conta todas as voces, non? Desde persoas con máis experiencia, hasta persoas que están empezando, persoas que están como na metade da carreira como a min, que aínda estou aí pendente de confirmación. Bueno, pero que todos temos experiencias e opinións que son superválidas e que é importante escoitalas. Sí, de acordo totalmente, vamos. Si podo comentar algunha cousiña. Quería falar un pouco claro, con este conceito que estaba a falar o Xoán da ortografía, que eu creo que é moi interesante como certas temos ortografía reintegrada, non? E ortografía española, digamos, non? E como estas ortografías tamén acompañan certas escolas de ensinanza de baile e de música tamén. Como eu lembro unha das miñas primeiras experiencias co o galego reintegrado, que eu encontrei informacións sobre este centro online, buscando un centro que era máis así, menos informal, digamos, non para preparar para actuación no palco. Estaba buscando información e encontrei este centro que tenía o galego na forma de ortografía reintegrada e eu pensei, e non observei que era o galego, non? Para mí, porque eu estaba estudando portugués por Duolingo e tal, e pensei, que interesante, podo ir aí, podo aprender baile para as foliadas, e tamén eu pensei que había xente portuguesa ensinando a cultura galega, sen saber moito, non? Entón, eu lembro chegar aí ao centro, non? E sen distinguir estes diferenzas moi súteis entre o galego reintegrado e o portugués, e chegar aí preparando como o meu sotaque, preparando, tentando falar o portugués, chegar aí e preguntar a xente que estaba no centro e eles responderonme en galego, claro, co acento galego, e eu, ok, que interesante, non? E logo, falando cos meus amigos, os meus amigos galegos, explicándome que existe esta maneira de escribir o galego tamén, que hai dúas formas, basicamente, non? E é simplemente iso, que penso interesante como observar como este estilo de escribir o galego, a ortografía así, acompaña certas maneiras ou certas maneiras de transmitir o tradicional tamén. E como, que tipo de galego está presente
dentro desses ambientes da música e do baile tradicional. Só isto. Legal. Penso, parece moi interesantes eses cruzamentos, non? E esas sorpresas, cando a partir dunha determinada forma lingüística descobres unha persoa que non esperabas, non? Un sotaque diferente que non esperabas, etc. Iso é moi interesante, axúdanos penso, a precavernos contra o que Freud chamaba o narcisismo das pequenas diferenzas, non? Que fai con que briguemos a veces por ese narcisismo das pequenas diferenzas, non? En fin, penso que podemos ir acabando. Non mostramos o libro, foi o que faltou, vou mostrar agora, non? Quen poida en fin, ter acceso a él, que non deixe de lelo, todo é moi interesante. E nada, só agradezo novamente a todos e a todas. Lembro a quen nos está vendo que pode, se non recebe os nosos contactos, no, da asociación, que escriba por favor ao email, né, a este enderezo electrónico estudosgalegos.aig@gmail.com, porque aí, en fin, aí incluímoslo na lista. E nada, moito obrigado, moitas grazas. Moitas grazas, un placer e gracias a todos por vernos. Graciñas. Chao, chao.